Bueno, hola, boa tarde a todos. Desculpade o retraso na hora de comezo. Hoxe pola tarde temos como convidado a Antón Massa, que supoño que será de todos e de todas coñecido, xa que pois leva moitos anos vivindo en Pontevedra e desenvolvendo a súa actividade aquí na cidade de Pontevedra. Antón Massa é doutor en Ciencias Biolóxicas, ten unha longa trayectoria profesional e tamén como activista social. Foi tamén membro como científico titular do CSIC, logo desenvolveu pois, moitísimas investigacións alrededor do seu campo, tamén facendo moitas publicacións, investigacións, tamén seguindo investigacións, dirixíndoas. E logo tamén a súa componente social pois leva traballando de maneira activa dende moi novo en diferentes ámbitos. Por exemplo, foi fundador de CREVA, que foi un colectivo antimilitarista en galego. Tamén deulle pulo a actividade asociativa dos biólogos en Galicia, creando Albe Galicia nos seus tempos. E logo, xa nos anos 80, foi fundador da Asociación pola Defensa da Ría, formando parte da súa directiva dende moi cedo, e logo xa pasando a ser o seu presidente dende o ano 97, é dicir que xa leva 20 anos sendo presidente da Asociación pola Defensa da Ría. Vale, unha asociación que como todos coñecedes, leva loitando pola supresión e eliminación da planta de celulosa de Pontevedra, que, ademais de usurpar o espazo público, pois contamina a ría de Pontevedra e, ademais, que é un modelo de industrial e de negocio que planifica toda a política forestal do país. É dicir, que non solamente afecta a Pontevedra, senón que afecta a toda Galicia e a boa parte da cornisa cantábrica e tamén da costa atlántica e de Portugal. Temos que pensar que celulosa depende o 100% da pasta de eucalipto, entón para iso fixéronse diferentes políticas alrededor do tempo que favorecen o cultivo do eucalipto, sobre todo na faixa costeira de Galicia. De feito, o bosque atlántico foi desprazado, xa quedando poucos redutos, poucas manchas que están incomunicadas e que imposibilitan o seu mantemento no tempo, a non ser que mudemos esta tendencia de eucaliptización. Para máis inri, o novo plan forestal galego incrementa o cultivo do eucalipto en máis hectáreas apostando polo interior. É dicir, xa temos eucaliptizada toda a faixa costeira de Galicia e agora apóstase por meter o eucalipto no interior. Para iso estivo investigando durante moitos anos sobre diferentes especies de eucalipto que resistan a altura e o frío, e xa toparon unha que é o eucalipto nitens. Entón, agora, con o novo plan forestal, o que se pretende é o cultivo desta especie xa case que en todas as partes do territorio galego. E, curiosamente, o que trascendeu os medios de comunicación é que hai unhas zonas de Galicia onde non se permite plantar eucaliptos. Entón, os medios de desinformación fixeron fincapé sobre este aspecto, pasando por alto realmente o perigo que ten este novo plan forestal, que é apoiar aínda máis o modelo productivo contaminante de ENCE. Sobre isto vai falar Antón Massa, eu xa vou calar, así que xa lle dou a palabra. Grazas. Bueno, darlle as gracias a Álex pola presentación e a Ola Castelao por terme invitado en representación da Asociación pola Defensa da Ría. Unhas gracias que, bueno, son reiteradas porque todos os anos nos deixan vir a intervir ainda que sexa un pequeniño anaco, non? Do que vou falar hoxe é de o que di esa primeira diapositiva, contaminación e saúde. Quero dicir que é un pouco distinto, ainda que ao final ven sendo o mesmo, do que adoto falar sempre, non? Normalmente falo da contaminación de ENCE e de Elnosa e de alguna outra, pero hoxe vou a falar de esta contaminación relacionada coa saúde. Un tema que realmente
É complicado. É complicado, unha, por a falta de datos que hai, e outra, por a miña deformación de cara a estudiar exclusivamente a contaminación e, digamos que, a estudiar os incumplimentos de ENCI e ENLOSA da legislación, non? En todo caso, bueno, decir que levo un par de días do que estou falando, o que estou pensando, é das incompatibilidades entre os distintos sistemas informáticos, non? E hoxe mesmo, ao final, parece que non se daba resolto outra vez o tema da informática. Decía Manuel Rivas que este país non cambiaría en tanto nas charlas, conferencias, etc., non funcionara ben o sistema de microfonía, non? Agora hai que empezar a pensar que este país non irá adiante mentre non funcione ben de todo a informática. De todas maneras, é unha anécdota e é para irme liberando un pouco desta presión que teño, nada máis, non? Bueno, falar de contaminación, calquera de nós pois podemos saber o que é contaminación, non? E temos unha serie de imágenes que podíamos ver que cada quen na súa cabeza ten distintas imágenes que lle poden recordar o que é a contaminación, non? Eu estou pasando unhas cuantas, calquera desas imágenes nos pode recordar procesos de contaminación, non? Máis difícil probablemente sexa que a saibamos definir dunha maneira correcta, máis ou menos concisa e clara, non? Unha posible definición é esta, non? Alteración do estado natural do medio pola introdución de calquera xente químico, físico, biolóxico, que non lle pertence ou que existe nunha proporción moito menor, provocando un dano, ben para a vida vegetal ou animal, ben para a saúde, a seguridade ou o benestar da poboación, ou ben impedindo o uso normal e lecer de algún lugar de esparcemento. Probablemente, ninguén de nós, nin eu mesmo, se me preguntan que a contaminación non diría isto así, non? Pero de aí podemos deducir algunhas cousas. Unha, que pode ser de natureza biolóxica, de natureza química ou de natureza física, que moitas veces esquecemos sobre todo a natureza física. Que ten que facer que ten que esa introdución deses elementos da natureza que sexa teñen que ser alleos ao medio no que ao que chega, ou ben entrar en unha proporción moi elevada con respecto ao que hai nese medio, e ademais ten que causar un dano. Eso é o que é fundamental. Claro, desde este punto de vista, e só o deixo para que o pensedes, por exemplo, a eucaliptización sería unha contaminación. O deixo, non? Bueno, eu non vou ser tan imprudente de definir o que é a saúde, porque levan facendo xente que digamos que ten moita máis autoridade que a min para definir o que é a saúde. En todo caso, o que sí que direi é que cando eu fale aquí de saúde, non só falarei da saúde humana, sino de a saúde tamén do medio. E, polo tanto, cando fale de a relación entre contaminación e saúde, falarei, bueno, intentarei discernirlo, non? Tanto de como afecta a contaminación á saúde humana como afecta a contaminación á saúde do medio, non? Da propia definición de contaminación podíamos deducir que existen moitos tipos de contaminación, non? Aí eu puxen algunhas, non caben todas, non? Pero depende, en función, por exemplo, de que é o que se contamina, pois podíamos falar de contaminación atmosférica, podíamos falar de contaminación das augas, que hai busen vertidos, podíamos falar de moitas outras contaminacións, non? En función de que sexa de orixen natural ou antropoxénico, falaríamos de contaminación natural ou contaminación antropoxénica. Se é contaminación biolóxica, sería contaminación biolóxica, física ou química, etc. Hai moitos tipos de contaminación. En todo caso, non vou a falar de todos estes, non? Entre outras cousas, porque ni me daría tempo, nin teño datos para falar de todas estas, e menos aínda en función de como afectan a comarca de Pontevedra, que será a segunda parte da miña charla. Limitareime, polo tanto, ás emisións atmosféricas, aos vertidos á ría, e incluirei dúas outras contaminacións, non? Que sería a contaminación por ruido,
que a verdade é que hai xente que a considera como parte da contaminación atmosférica. Eu non o teño moi claro e falarei tamén da contaminación por bacterias que, en este caso, son bacterias que chegan dentro dos vertidos á ría. Decir que na Asociación pola Defensa da Ría pues, abordamos máis outros temas, non? En concreto, por exemplo, a contaminación por radiacións electromagnéticas, das que non vou a falar. En todo caso, decir que nos aí adoptamos o principio de precaución, en tanto non se coñeza ben a inocuidade ou non de ese tipo de contaminación, nos intentamos defender o principio de precaución. Mentras podas non utilizar tecnoloxías que alguna xente di que son máis daninas, pois usar outras, non? Para abordar o tema da contaminación atmosférica, o primeiro, bueno, habería que conocer algunhas cousas. A mí, unha que creo que é fundamental coñecer para poder falar logo de a relación entre contaminación e saúde, é a diferencia entre o que é emisión e o que é inmisión. Aí poño un exemplo dun foco contaminante, o que bota, digamos, o que bota esa fábrica, en este caso, a atmósfera, eso sería a emisión, é dicir, a cantidade de contaminación que bota un determinado foco, unha determinada fonte á atmósfera é a emisión e mídese en unidades de volume de carga por tempo, non? De masa por tempo. Por exemplo, se pode medir en kilogramos por día, en gramos por minuto, o que sexa, pero en esas unidades. Esa emisión, esa contaminación que emite un foco á atmósfera, sufre transformacións e tamén é elevada polo aire a un sitio ou outro, non? Pero nese camiño de movimento na atmósfera vai sufrindo transformacións porque vai reaccionando con outros contaminantes e vai transformándose. E o que chega, bueno, algunas desas transformacións, aí tiña que haber un sol máis bonito, pero se transformou de maca al PC, se transformou en outra cousa. As radiacións ultravioletas inciden en parte desa contaminación, provocando a aparición de outros contaminantes, en algúns casos máis graves que os que salen do foco emisor, non? E en todo caso, esa contaminación sufre un proceso de deposición nunha zona, nunha determinada zona, e iso é o que se chamaría a emisión. É o que nos chega a nós. O que nos chega, a contaminación que nos chega, que se mediría xa en outras unidades. Normalmente, en unidades de masa por volumen. Ben, para abordar o tema da incidencia da contaminación na saúde, eu fixen primeiro uns antecedentes, non? É dicir, unha, cando nace o concepto de contaminación, bueno, cando nace aproximadamente, porque eu creo que contaminación hubo desde que o mundo é mundo e mesmo penso que antes de que o mundo fose mundo, non? En calquera caso, digamos que daquela altura a contaminación era prácticamente toda de orixe natural, non? Sería contaminación polos volcáns, contaminación polo arrastre de areas dun deserto, por exemplo, polo ar, polo polen, ese tipo de contaminación, non? E probablemente a raíz de que a especie humana, os homínidos, non sei exactamente quenes descubriron o uso do lume, pois empezaron a dominar o uso do lume, nese momento se empeza a considerar a contaminación como contaminación antropoxénica, non? É curioso que se considera sempre nos textos que os incendios forestais son contaminación natural. Agora, creo que habería que xa empezar a decir que son contaminación antropoxénica, porque si máis do 90% das queimas pues, son de orixe antropoxénico, pues, tamén a contaminación, non? En todo caso, este proceso, desde que se empezou a dominar o uso do lume, foi evolucionando de forma exponencial, non? E a contaminación antropoxénica aumentou exponencialmente ao longo da historia. Parece ser que foron
os primeiros, os romanos, os primeiros en considerar que o fume de cando queimaban carbón podía ter unha incidencia negativa na saúde das persoas. Entón, normalmente se fala de que foron os romanos con esta nesta preocupación os primeiros que empezaron a entender que a contaminación tiña unha resposta na saúde das persoas, non? Logo todos os povos, todas as civilizacións máis ou menos foron considerando que isto era así e houve ao longo da historia, pois claro, moitos casos onde se veu claramente. Hai un suceso en Londres, unha ciudad importante, non? No ano 52, no que unha nube de fume, unha nube tóxica de fume, matou en 2 meses e medio, 3, desde decembro do 52 hasta febreiro do 53, 12.000 persoas. Dábanse unhas condicións nas que a contaminación mantivose moitísimo tempo sobre Londres e provocou eso, 12.000 persoas, 12.000 mortes de persoas por contaminación. E ese é o primer caso así que se sabe, o que se sole decir, de contaminación, neste caso sería antropoxénica, pero de mortandade por a acción directa da contaminación. O primeiro libro do que se fala de contaminación, que se coñece, de contaminación e de efectos sobre a saúde, data do 1616. E é dun científico inglés que se chamaba John Evelyn, e ele relacionaba os problemas nas minas de carbón e da queima de carbón con enfermedades na población, non? Outra cousa que debemos de saber é de que maneira podemos establecer unha relación entre a contaminación e a saúde, non? Eu estou completamente convencido de que a meirande parte de vos diríades sin ningún, bueno, non sei se rubor, sin ningún problema, que a celulosa está causando multitude de enfermedades na población da comarca de Pontevedra, non? Eu non vou nin a negar, nin a afirmar que isto sexa así, pero que sí que creo que para facer unha declaración dese tipo deberíamos primeiro saber se é certo que hai esa relación causal entre a contaminación e a saúde. Como se pode determinar se hai relación ou non entre unha determinada contaminación e a saúde? Pois hai que facer determinados estudos, non? Hai basicamente dous tipos de estudos, ou ben experimentais, é dicir, estudos que se fan ou ben con animais de laboratorio ou con voluntarios ou voluntarias. O que se fai é expoñer a esos animais ou persoas a unha determinada dosis dun determinado contaminante e ver as respostas, non? Ver as respostas tanto en forma de comportamentos, en forma de afectación a algún órgano ou collendo algún tipo de mostras que poden ser de uriños, de sangue e analizando. Entón, vendo que lle pasa a ese animal ou a esa persoa. Teñen unha ventaxa. Ti podes elexir o contaminante que queres e podes elexir a dosis que queres, non? Teñen desventaxas. Unha, non podes probar distintos contaminantes xuntos, é difícil, non podes expoñer a unha poboación grande a ese experimento e logo hai razóns éticas, non? Fundamentalmente cando utilizas voluntarios e voluntarias. Supoño que quedaría ben que eu, como ecologista, diga que tamén cando utilizas animais de experimentación, pero o digo así directamente, creo que relativamente diferente un trato que outro, non? En todo caso, ese é un tipo de estudios que se poden facer e outro tipo de estudios que se poden facer tamén son os estudios epidemiolóxicos. Os estudios epidemiolóxicos non se fan experimentalmente, non? Con animais no laboratorio, nin con persoas, nin estudan
a resposta individual das persoas frente a un axente químico ou que sexa. Estudian poboacións. Miden a aparición de efectos na saúde e os correlacionan con a presencia ou ausencia de un foco contaminante nesa comarca, na zona onde están. Ventaxa. Mide a resposta de a poboación fronte a un feito real, a unha situación real, non como no laboratorio que os pos frente a unha dosis que ti determinas. Non? O problema que teñe é que neste caso ti non sabes a que dosis de contaminantes se están enfrentando esa población. Entón, asúmese de maneira normalizada que a xente se está, esa población se está expoñendo aos valores da emisión dese foco contaminante, da emisión que hai na zona onde está a xente coa que ti traballas, non? Coa población que traballas. O normal é comparar unha poboación que está exposta a ese foco contaminante con outra poboación que non está exposta ou está menos exposta a ese foco contaminante. O ideal sería poder ter dous grupos de poboación exactamente iguais en, por exemplo, edade, sexo, se son fumadores ou non fumadores, ese tipo de cousas, agás unha, que uns están expostos a un foco contaminante e os outros non. Eso sería o ideal, pero eso é prácticamente imposible poder telo, non? En calquera caso, desa análise, non, de epidemiolóxico, que sería ao final sempre un análise estadístico, se sacan correlacións, non? Se sacan correlacións e se pode deducir de que maneira está afectando ese foco contaminante a determinada poboación. Poden abordar efectos agudos, é dicir, que nun momento esa poboación que está exposta a un foco contaminante, por exemplo, a celulosa, hai un pico de contaminación de celulosa e se pode logo estudar cal foi a resposta de esa poboación a esa exposición maior puntual. Non? Pero tamén se pode estudar o que pasa con esa poboación cando está exposta durante moito tempo a unha contaminación, aínda que sexa de niveis máis baixos que eses picos que se poden dar puntualmente. Non? Ese tipo de estudos se fan, aínda que todos e todas sabemos que aquí fanse máis ben poucos. Non? Eu intentarei, con os poucos datos que hai de aquí, pero intentarei ir dando datos do que se pode, de como está a situación. Non? Para empezar, direi que os principais contaminantes atmosféricos son eses que poño aí, pero non vou abordar todos, non vou abordar aqueles que en principio están na nosa comarca, non? Serían no caso dos contaminantes atmosféricos eses que están no rectángulo vermello e no caso dos contaminantes a ría tamén os que están no rectángulo vermello. Había que saber, por exemplo, probablemente de aí non vos sone moito, bueno, vos sona, pero mellor non sabedes moi ben o que son as partículas. Non? Bueno, as partículas son contaminantes un pouco diferentes do que son os outros contaminantes cando se fala de anhídrido sulfuroso ou de dióxido de sofre ou de calquer outro, non? De mercurio. Eses parece que son unha cosa concreta, non? Químicamente teñen un comportamento químico. As partículas son distintos con respecto a este tipo a este outro tipo de contaminantes, non? As partículas, si se lle pregunta a xente, normalmente, cando se lle pregunta que son as partículas, o primeiro que pensa, por exemplo, o serrín, pues, o serrín son o que salía antes de Tafisa, pues, eso son partículas. Non? Entón, se tende a pensar que as partículas son partículas máis ou menos finas, pero de orixen
de natureza sólida, ¿no? Entón, dice, esas partículas te chegan ao sistema respiratorio e te producen enfermedades. A realidade é que isto é certo só en parte. As partículas poden ser tanto sólidas como líquidas. A natureza química das partículas é moi diversa, poden ser orgánicas ou inorgánicas, poden ir disoltas en agua ou non. Por exemplo, o fume dun incendio produce partículas, pero non só as cinzas, sino os distintos componentes químicos que van disoltos, esos son partículas. O fume dos coches, dos automóviles, esos son partículas. Entón, é unha cosa moi, moi ampla, non? E é dos contaminantes máis importantes que hai na natureza. Se sacamos a enerxía nuclear ou alguna cousa así, non? Pero é dos contaminantes máis importantes que hai na natureza. Sin embargo, é dos contaminantes nos que se pensa menos veces, non? Parece que é un contaminante menos, non sei, menos atractivo ou que menos coñecido, non sei exactamente. E outro contaminante que tamén ás veces é descoñecido é o ozono. O ozono é un gas. É un gas que hai xente que di que ten un comportamento bipolar, que é como el Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Compórtase unhas veces como un gas bo e outras veces como un gas malo, non? De feito, cando falamos do ozono, normalmente se tende a pensar na capa do ozono. Realmente, o ozono, cando está na estratosfera, é un gas que é beneficioso para a especie humana e para o medio en xeral, non? Porque nos protexe das radiacións ultravioletas. Pero cando está na troposfera, é malo para nós e nos ataca, nos produce alerxias, nos produce enfermedades de pel, nos produce unha serie de síntomas respiratorios, unha serie de... Entón, é un gas, pois eso, bipolar. E como se forma o ozono? Porque o ozono non existe na natureza como tal. Fórmase fundamentalmente, ou creo que exclusivamente, a partir do dióxido de nitróxeno. Os derivados nitroxenados, en xeral, salen á atmósfera, como decíamos, ¿no?, dos focos emisores, e transformase pola acción da luz ultravioleta, das radiacións ultravioletas. Entón, transformase e dan lugar a monóxido de nitróxeno e a oxíxeno. Este oxíxeno reacciona co oxíxeno do aire e forma unha molécula de O3, que é o ozono, e é o que nos afecta, non? É interesante que vos quededes con que se transforma a partir dos derivados nitroxenados, en concreto do NO2, e xa vou a decir agora, porque celulosas emite a atmósfera cantidades importantes de NO2. Entón, pode estar contaminando directamente e tamén indirectamente por medio da formación do ozono. Ben, pois a raíz de todos estes estudos, pódense sacar conclusións con respecto aos efectos dos distintos contaminantes sobre a saúde. E agora sí que xa estáis todos atentos á tabla a ver como nos afecta cada contaminante, non? Bueno, esta tabla está feita con moitos traballos, sobre todo da ONS, do Instituto Carlos III de Madrid, de Medicina Preventiva de Santiago, e de moitos traballos científicos que fun lendo dos últimos 5 anos. Non? Entón, por suposto, non está todo aí recollido, pero está recollido todo aquilo que máis ou menos todas as persoas que estudian este tema din que afecta desta maneira cada un destes contaminantes. Non? Como mirades, hai variedade de efectos destes contaminantes. A transformación de MAC a PC, unha das cousas que fixe foi eliminar as rayas que había separando o que era o que correspondía a cada contaminante. Pero podo dicirvos que para as partículas... Ah, bueno, non dicen antes que... Porque aí pongo partículas e pone 10 e 2,5, non? Como non había unha maneira fácil de definir
ou de caracterizar as partículas, o que se fixo foi definirlas polo seu tamaño. Era o máis fácil. Entón, son as que ponen partículas PM10 son menores de 10 micras. As que ponen PM2,5 son menores de 2,5 micras. Canto máis pequenas son, máis daninas son, porque poden chegar incluso ao torrente sanguíneo e, por lo tanto, se poden espallar por todo o corpo. As outras normalmente se quedan moitas nos bronquios e outras pasan xa a outras partes do sistema respiratorio. Entón, as cardiopatías, neumopatías e cancro de pulmón, esos son efectos dos dous tipos de partículas, pero fundamentalmente das máis pequenas. El cancro, sobre todo, fundamentalmente das máis pequenas. E as outras, creo que se ven por grupos mellor, non? Asma, bronquite e todo isto, SO2, o SH2, o anhídrido sulfuroso, que non sei se agora se chama anhídrido sulfuroso, se chama xa... bueno, eu sigo chamando anhídrido sulfuroso. Bueno, el ozono, ¿no? O 3, el NO2 y el mercurio, ¿no? Bueno, mirades aí que en xeral todos os contaminantes, as enfermedades que producen máis ben son de tipo respiratorio ou cardiovascular. Agás o caso do mercurio, que se sabe que é un agente neurotóxico, logo falaremos algo máis dela e supoño que tamén no coloquio. E hai xente que o relaciona co autismo e mesmo co Alzheimer. Quería ler... Ainda non chego medio, non? Non levo medio ainda. Vamos a ler unha frase que di aquí. Óscar Fernández, que é presidente da Sociedade Española de Neurología, nunha entrevista nun xornal galego... Bueno, vou a decir, porque é o xornal que mellor nos trata. O Faro de Vigo... fala, el, bueno, é neurólogo e traballa sobre todo na esclerosis, ¿no? Pero di unha frase aquí que é interesante, ¿no? Di, hai algunas enfermedades neurológicas que están aumentando, como las autoinmunes e las neurodegenerativas. Las primeras non sabemos por qué. Creemos que están relacionado con estilos de vida, la dieta e outras causas como los contaminantes del aire. Las neurodegenerativas porque la supervivencia es mayor. Y en ese caso considera que el Alzheimer es exclusivamente porque la supervivencia es mayor. Pero las otras sí que fala de que hay una relación entre los contaminantes y algún tipo de enfermedades neurológicas, ¿no? Bueno, vamos a seguir. Bien. Dicen antes que iba a incluir o ruido, entre outras cosas porque non sei se porque fai moito ruido, entón pasa desapercibido. A nós mesmos, na Asociación pola Defensa da Ría, se nos pasa moitas veces que unha das contaminacións importantes que ten celulosa é o ruido. Sobre todo para a xente que vive a carón da celulosa, non? Que están permanentemente día e noite baixo unha influencia do ruido de ENCE, non? Os efectos pode parecer curioso, non? Porque calquera podía pensar que os efectos da contaminación por ruido sexan de tipo auditivo sempre, non? Logo podemos pensar, bueno, non, te pon nervioso, entón esas son máis psíquicos que outra cousa, son non auditivos, pero pode chamar máis atención que teña efectos sobre o sistema circulatorio e cardiovascular, o sea, que provoque enfermedades cardiovasculares, respiratorias e mesmo diabetes. E mesmo que poda chegar en exposicións prolongadas a provocar a mortalidade por estas causas, non? Isto eu mirei bastantes traballos, sobre todo da OMS, e se ve que efectivamente causa ese tipo de problemas, non? Supoño que vos fixaríades que na diapositiva anterior había... Bueno, podo pasarla. Hai dúas columnas, ¿no? Que unha fala de límite da ONS para ese tipo de contaminantes e a legislación. En algúns casos son iguales, pero normalmente, e pasa en todo tipo de contaminación, é moito máis laxa a legislación que as recomendacións da ONS. Pois eu podo decirvos que a raíz de todo este traballo que estuve facendo... hai moita evidencia científica que fai pensar que a ONS debería rebaixar
os seus niveis de recomendación, porque mesmo os niveis de recomendación actuais da OMS se están producindo enfermedades que non se deberían producir, non? Ben, e agora vamos a estudar outro tipo de efectos da contaminación, non? Que é a que a maior moita xente está agardando, non? Que é o cancro. Este é un traballo do Instituto Carlos III de Madrid, non? O director do grupo que fai este traballo, que é López Avente, é galego, e eu creo que é a máxima autoridade en canto a contaminación e produción de cancro no Estado español. O que fan, bueno, editan cada certo tempo, eu creo que cada 2 anos, editan o que se chama o mapa de cancro do Estado español. Eu mirei o último, o do 2015, e o que fan, estudan, son estudos epidemiolóxicos, e o que fan é estudiar o patrón xeográfico e tamén por razóns de xénero das distintas enfermedades, non, provocadas pola contaminación. Cando digo que estudian o patrón xeográfico, o que quero decir é que observan si nas distintas zonas do Estado español hai maior ou menor proporción de cancro e a relación con os focos contaminantes, non? Eu creo que se ven ben as tablas, non? Sí. Bueno, hai distintos tipos de cancro, entón estudio o cancro de estómago, como vedes aí aparece Pontevedra en vermello, bueno, en vermello pois en Ebro. O color rectal, pulmón, o peito, próstata e vexiga. Atopan incidencia xeográfica no cancro de estómago, no de pulmón, no de peito e no de vexiga. E en canto a incidencia por razón de xénero, non hai diferencias significativas ni no estómago, ni de color rectal, e sí nos de pulmón e nos de vesiga, e, por suposto, en peito e próstata por outras razóns. ¿No? Que razóns dan a xente de Carlos III para decir que esa, para relacionar a esa aparición de cancros con a contaminación, ¿no? Bueno, o que fan é estudiar os factores de risco que hai en cada zona e relacionalos, ver pues, si en as outras zonas onde non hai cancro tamén hai ese factor de risco, e van, digamos, facendo unha criba, e entón chegan a establecer estas relacións causa-efecto entre contaminación ou hábitos alimenticios, o sea, razóns ambientais, porque a dieta, o tabaco, o viño, ese tamén son razóns ambientais, pero non contaminación. Entón, chegan a ver, por exemplo, pues, eles din que os cancros de estómago en Pontevedra estarían relacionados máis ben con a dieta, bueno, en todas as outras provincias tamén, pero non nos interesa a Pontevedra, con a dieta, con a existencia que hai xente que ten Helicobacter pylori, a relación entre Helicobacter pylori e o cancro de estómago, ou con factores ambientais, pero non definen que factores ambientais, porque factores ambientais poden ser, xa digo, pode ser a propia dieta, o tabaquismo, o que sexa. Eu sí que direi que, e para nada entro en contradición con eles, non? Que hai anos, non recordo xa moi ben, pero por os anos 90 ou así, trouxemos a falar aquí a unha médica de Cataluña que fixera un estudio sobre a incidencia de cancros nas poblacións de xente que traballan nas celulosas en todo o estado. Agás nas de ENCE, que non deixou facer o análisis, o estudo. E relacionaba a maior incidencia de cancro de estómago con xente que traballaba nas celulosas. Entón,
o digo como hipótese, si é posible que os traballadores e traballadoras de ENCE teñan maior índice de afectación por cancro de estómago, tamén, ao mellor, é posible que o teñamos os que estamos vivindo ao redor. Pero eso é unha hipótese que non podo máis que expoñela así, non? E logo, a incidencia de cancro de pulmón en Pontevedra e tamén en Ourense o relacionan directamente con o gas radón. O radón. Sabedes que o gas radón é unha contaminación de tipo natural que provén dos solos e do granito, fundamentalmente, non? Galicia é a zona que ten máis gas radón de todo o Estado español. E eles relacionan directamente, pero con unha relación clarísima, cancro de pulmón, aparte do tabaquismo e radón. De feito, a primeira causa de cancro de pulmón é o tabaco. E entre a población non fumadora é o gas radón. Bueno, de falar de incidencia na saúde, estudios na comarca, parece contradictorio, ¿no? Porque estudios na comarca non hai moitos, non? E o que fixen foi recoller aqueles estudios que se fixeron aínda que fosen moi antigos, non? De feito, hai este que facía un análisis das infeccións respiratorias agudas e das gripes e algunha outra enfermedad de tipo respiratorio en Pontevedra e Marín e lo comparaba, bueno, no período del 90 al 96 e o comparaba con outras zonas provinciais, con o resto da provincia. Sacaba estas conclusións. Que as tasas de morbilidade por infeccións respiratorias agudas foron sempre superiores en Marín e Pontevedra que no resto da provincia. Logo que en Marín, os valores para os anos 91, 92 e 93 duplicaron a tasa provincial. E logo, bueno, que estes valores, estas relaciones foron estadísticamente significativas, é dicir, que tían valor estadísticamente, non? Por outro lado, hai un estudio de un informe de Ecologistas en Acción sobre o mercurio no ar en Pontevedra do ano 2010, que o fixemos conxuntamente, e onde se ve que polas mañás había pois 900 nanogramos por metro cúbico e polas tardes hasta 1400 nanogramos por metro cúbico, cando a ONS recomenda non superar os 200 nanogramos por metro cúbico. Os valores de nos solos pois daban de 0,437 microgramos por gramo no arboreto de Lourizán e de 0,75 nas hortas veciñas, non, a fábrica. Pode parecer máis preocupante o das hortas veciñas, aparte de que é maior, non? Porque logo o que se cultive nesa horta, pois alguén o vai a consumir, non? Entón, non sei que parte dese mercurio pasa aos cultivos, pero, en todo caso, un solo non contaminado ten alrededor de 0,02 microgramos por gramo. De aí hasta 0,75, pois parece un pouco abusivo, non? Outra maneira que podemos ter, bueno, o que tenía que decir na outra diapositiva é que estudios non hai, entón deberíanse facer, eso primeiro, non? Deberíanse facer estudios e de estudios actuais. Claro, é certo que todos e todas sabemos que no ano 2004 hubo un incendio que queimou os archivos do CHOP, pero polo que eu sei, nin queimou todo, e parte do que se queimou estaba xa informatizado no CHOP, non? E aparte pasou suficiente tempo como para poder facer xa estudios, non? E esta é unha responsabilidade da Xunta de Galicia. A Xunta tiña que estar facendo estudios para saber a que estamos expostos as persoas que vivimos aquí en Pontevedra e na comarca, non? Pero se non temos estudios podemos botar man de outras cousas, non? E o que sí que estamos afeitos aquí en Pontevedra é que haxa denuncias veciñais de que noto picor nos ollos, que me doe a gorxa, que non respiro, e eso é sistemático. Hai un estudio, unha incidencia destas na saúde do ano 96 en Tomeza. Os veciños denuncian que sinten picores nos ollos, na gorxa, etc.
e problemas respiratorios. Entón, denuncian no xuzgado. Do xuzgado piden un informe a Sanidade e Sanidade manda os datos de inmisión, o sea, da contaminación que chega aquí en Pontevedra, dunha cabina da de Pontemuíños, que hoxe xa non existe. Entón, dá aí unhos datos, a media do día 1 son de xaneiro. O día 1 de xaneiro eran 57,8, o día 5 era 23,3, e o límite legal é 125 microgramos por metro cúbico. Por lo tanto, están dentro da legalidade. Sin embargo, si vemos a cifra en vermello, que é o que recomenda a ONS, que non se supere en 20 microgramos por metro cúbico, pues nos dous días se superaron. E logo hai outra cousa. A legislación deberíase, digamos, relacionar con a incidencia na saúde. Por lo tanto, aí se notou incidencia na saúde, hai médicos que dixeron que efectivamente había medrado o número de incidencias e de xente que foi ao hospital, ¿no? E, por lo tanto, deberían baixar a legislación, ¿no? Os valores permitidos na legislación. Logo, hai outro máis recente, que no 2013, un episodio de nos veciños da Parda que falaban tamén do mesmo, de picores na gorxa, de enfermedades respiratorias. Nese caso, o que se veu é que, primeiro, ENCE tardou entre unha semana e 10 días en recoñecer que tuvera un problema na fábrica. Cando foi a policía local ali o mesmo día que a xente denunciara, nos mesmos fomos ao concello para que foran a ver que pasaba en ENCE, ENCE negou calquer tipo de responsabilidade nese asunto, non? Ao cabo de unha semana ou 8 ou 9 días, reconoceron que efectivamente tuveran un pequeno problema, pero que eso non afectara fora da fábrica. Publicou na súa páxina os valores que había de dióxido de xofre desas datas, non? Entón se pode ver que xusto o día que a xente reflectía eses problemas respiratorios hai un pico de contaminación por SO2, non? Daba 129 miligramos por metro cúbico, o sea, esos son valores de emisión. E que estaban dentro da lei porque a autorización ambiental integrada lle permite hasta 200. Nos o que reclamamos, evidentemente, é que si con 129 se notaron esos efectos, o que ten que facer a Xunta de Galicia é rebaixar na autorización ambiental integrada por debaixo de 129, poñer como mínimo por 100, e logo empezamos a falar, porque con 129 sí que está producindo problemas na población, ¿no? Decía que eran valores de emisión. O digo por unha cosa, porque como hai dúas tablas, a mellor hai alguén que está comparando. Ah, mira, arriba había 20, ahora aquí hai 129. Non ten nada que ver unha cosa con outra. 20 era o que chegaba á población, esa era inmisión, e isto é emisión. Os valores de emisión de ENCE, non é fácil conseguir os valores de ENCE, ainda que agora ten unha página web, pero bueno. Os valores de emisión de ENCE, ENCE emite contaminación atmosférica por tres focos, non? A caldeira de recuperación, o forno de cal e a caldeira de biomasa. Eses son os valores que se lle permiten. A mí me surde unha pregunta aquí, ¿no? Que como se fixan os valores límite na autorización ambiental integrada? Dá impresión, porque por que en un foco lle deixan 100, en outro 150, por exemplo, para partículas, en outro 50? Ou por que para iso 2.700, 300, 200? A Xunta explica sempre que é por el proceso de fabricación. Eu creo que o que pasa é que a fábrica é incapaz de ir moito máis abaixo. Entón, se poñen os valores en función do que pactan coa fábrica. Se non, non entendo por que non se poñen. Se afecta nunha concentración, cando sale da caldeira de recuperación, pois afectará o doble, se deixan salir o doble, por la de biomasa, por exemplo, non? Bueno. E a emisión de ruido tamén podedes ver que é importante, non? A emisión que ten ENCE. Porque eles, por exemplo, din, nós temos que cumplir a legislación do Concello. Nós creemos que debe haber unha legislación máis
menos laxa. Para as fábricas, para que para as casas, as discotecas, porque unha fábrica está permanentemente, como esta, está permanentemente emitindo ruido, ¿no? En todo caso, é curioso ver que a autorización ambiental integrada permite de noite, por exemplo, valores de 65 decibelios, que a ONS di que con 65 decibelios se poden dar problemas de mortalidade cando é unha exposición prolongada, que é o caso dos veciños que están e veciñas que están ao lado de celulosa, se poden estar dando unha situación problemática, non? Logo, cal é a relación entre os valores de emisión e de emisión? En xeral, é moi complicado. En xeral, é moi complicado poder saber de aquilo que emite un foco contaminante o que chega á población. É moi complicado porque hai moitísimos factores que influyen, o vento, a chuva, moitas cousas, non? Entón, para facer para modelizar eso é realmente moi complicado. Eso, a única maneira e a que se fai é medir o que chega á población. Entón, se colocan casetas, non? Antes vimos que en aquel caso de unha denuncia os datos viñan de unha caseta que había en Pontemuíños. Esa caseta non recolle para nada a contaminación de Ence, ou non recollía porque xa non existe. O penacho de Ence pasa así e a caseta está aquí. Entón, todo o que pase por riba da caseta, aí non recolle nada. Recolle cando se produce a deposición. Aí, cerca da fábrica, apenas recolle nada, non? E ora, os valores de emisión de Ence, de partículas de SO2 e de SH2 que están aí, podes ver que se miden nas casetas de Areiro, Campelo e Marín. A de Marín xa desapareceu, por eso só hai datos dun ano. Estos son datos de ENCE, só hai datos dun ano. Normalmente as casetas que utilizan para medir a contaminación de ENCE están ou tapadas por vegetación ou ben fora dos ventos dominantes desde ENCE a cidade de Pontevedra ou de Marín. Por lo tanto, nunca van a recoller o que realmente está a emisión que realmente está chegando á población. Ainda con todo, podes ver que en partículas ENCE está contaminando por riba das recomendacións da ONS, non? As que están en vermello están por riba tanto das partículas de 2,5 como das de 10, e as de verde están por riba das de 10. Creo. Sí. Bueno, teño que ir un pouco rápido porque me falta bastante ainda. A emisión de mercurio del NOSA, pois mirades que a autorización ambiental integrada lle permite verter moito mercurio, 0,8 esos están gramos, non? Sí, gramos por tonelada de cloro fabricada, e xa eso é o primeiro que hai que decir. É absurdo que a legislación fale en a cantidad que sea, gramos, kilos, que sea, por tonelada fabricada. Porque canto máis toneladas fabrique, máis nos pode contaminar. Aí o que vería, e ademais, se vos fixades, cando eu dixen de emisión, había que fixar en unidades de tempo. O sea, é por día, pero non por toneladas fabricadas. E logo, mirades que a autorización ambiental lle permitiría verter, bueno, botar a atmósfera hasta 17 kilos de mercurio, ¿no?, por tonelada. Si fabrican, non me acordo ahora moi ben, pero ainda fabrican, ¿no? Aí falaba o seu alcalde de que a calidade do aire en Pontevedra que é boa, ¿no? Claro, o alcalde dixo, bueno, sacando celulosa. É certo que a calidade do aire en Pontevedra, o sea, o tráfico e tal, non causa demasiados problemas, non? Hai un informe do Ministerio que fala de a calidade do aire en España, en xeral. Vou moi mal de tempo. Entón, me podo pasar igual? O... Sí. Bueno, en xeral, os contaminantes máis problemáticos pois son eso que ves, mirades aí, non? En todo caso, na comarca de Pontevedra, según a ONS, os valores para o ozono superanse, non? Tanto para a saúde, os que fixan para a saúde humana, como os que fixan para a vegetación, para a saúde ambiental en xeral.
Estos datos que da calidade do aire de en Pontevedra e en todo, bueno, en Pontevedra, sí. Pola ONS correspondense cos valores de emisión que se recolleron na cabina situada en Campolongo, ¿no? Na cabina de Campolongo as emisións de ENCE non chegan tampouco. Entón, aí se está recollendo o que hai, a contaminación que pode haber polo tráfico, que realmente aquí en Pontevedra non será moito, pero bueno, sexa que sexa, é a contaminación polo tráfico, non é por ENCE. Probablemente se estuveran recollendo datos de ENCE, darían máis altas algunhas medidas que estas. E logo, o mercurio non se lee, non? Aí nesas... Bueno, e sobre o medio ambiente, pois... Simplemente eso. Hay una incidencia sobre el medio ambiente de contaminación atmosférica, pero tengo que pasar porque si no, ya no llego a nada. Todas estas series de conclusiones sobre la contaminación atmosférica y salud, pues hay muchísimas, pero como me lié tanto, pues creo que va a ir, porque me falta hablar de los vertidos a la ría. Entón, en todo caso, despois, se queredes, o miramos. O que, sí, bueno, que non existen estudios epidemiológicos actuales para a comarca e que a rede de medición da contaminación urbana é limitada e a de industrial é na práctica inexistente pola escaseza de casetas ou o seu emprazamento, que están mal emprazadas, non? Cales son as responsabilidades na contaminación atmosférica na comarca? Bueno, esa é unha tabla que é moi subjetiva. Eu creo que foi un bondadoso con ENCE e con ELNOSA, sobre todo porque a contaminación urbana probablemente non teña tanta incidencia, pero, bueno, para non parecer que sospitoso de acusar a ENCE de nada, pois esa é a realidade. Hai unha prova de que ENCE contamina e dana a saúde. Foron condenados tanto ENCE como ELNOSA por danos á saúde no ano 2002, por danos continuados á saúde no ano 2002, non? A contaminación da ría pois, pode ser de tipo orgánico, microbiolóxico ou química. As responsabilidades son de ENCE, del NOSA, da depuradora dos Placeres e dos vertidos incontrolados. Non vou falar dos vertidos incontrolados porque é imposible ter datos sobre os vertidos incontrolados. Isto é o que esta tabla reflexa o que lle permite a administración contaminar a ENCE, non? Na súa autorización ambiental integrada. Para empezar, decir que fixan, unha vez máis, a contaminación en kilos por día. Eso quere dicir que ENCE pode verter a ría en, digamos, en un minuto, se é que pode, toda esa cantidad de materia orgánica, en este caso, non? O lógico é que se medira, como fai a legislación, as leis, en miligramos por litro. Se se mide en miligramos por litro, e se calcula canto podería verter ENCE ao día, son esas cifras que aparecen en vermello. En de que non temos así moito tempo, só podedes máis ou menos fixarvos de que son a mitade, ou ás veces casi tres veces, menos do que lle permite a autorización ambiental integrada a ENCE. É dicir que ENCE ten unha autorización ambiental integrada feita a medida. A contaminación... Se miramos actualmente, non? Que canto está botando ENCE a ría na súa página web o di, a Gáspara de BO que desapareceron os datos desde aí un mes, están, por exemplo, DQO verteron 7.626 kilos por día, cando a legislación lle permitiría solamente 4.750 kilos. É certo que a súa autorización ambiental integrada lle permitiría hasta 9.000, pero esa é unha realidad. A contaminación orgánica da depuradora dos Placeres en estes momentos é monstruosa. Nos que durante tempo fixemos un seguimento do comportamento da depuradora e sempre nos parecía que estaba funcionando ben con os datos que nos daban, agora temos que decir que non está depurando na práctica. Que este vertendo eses valores que están en negro, a media de 2016, non? E tendes os vermellos da legislación, está vertendo sempre por riba do que permite a legislación, pero ademais, en algúns casos, bastante por riba. Non?
O Tribunal Europeo condenou ao Estado Español no ano 2016 por incumplimento da Directiva 91/271/CE, que é a Directiva de Aguas Residuais Urbanas. Todos os medios de comunicación dixeron: ah, o problema non era ENCE, o problema é a depuradora. Non, o problema é ENCE e a depuradora. Esta condena non só, digamos, que vai dirixida aos concellos da Ría, como fixeron ver os a práctica totalidade dos medios de comunicación. ENCE, para a Unión Europea, é unha aglomeración poblacional máis. E, por lo tanto, ten que cumplir esta legislación. E ten que cumplila porque ENCE está vertendo xunto con aguas de vertido doméstico polo emisario submarino. A definición europea e española de aguas residuais urbanas é moi clara. Son as aguas residuais de orixen doméstico ou ben as aguas industriais que saen ao exterior xunto con aguas residuais domésticas. É o caso de ENCE. Por lo tanto, ten que cumplir esta directiva. E iso o viñemos mantendo nós sempre, se riu a Xunta de nós, se riu o Estado, se riu ENCE, hasta que, por fin, este fallo, o que di é que sí é certo que ENCE ten que cumplirlo. O que pasa é que no fallo di que todas as aglomeracións, por fin conseguimos que un parlamentario da Comisión de Medio Ambiente de Europa dixera claramente que efectivamente ENCE ten que cumplir esta directiva, porque a directiva que aplica a Xunta de Galicia o que quere aplicar a Xunta de Galicia é só para aquelas empresas de pasta de papel que vertan directamente, que non vertan xunto con vertidos urbanos, domésticos. A contaminación microbiolóxica de ENCE, isto pode resultar curioso, a mellor vamos a ter que deixalo todo para o... ¿Qué? Le vas a hablar? Ah, bueno, entón, 5 minutos. É curioso que cando nos empezamos a decir que ENCE vertía contaminación microbiolóxica, es decir, Escherichia coli, coliformes totais, coliformes fecais, Streptococcus, etcétera, etcétera, nos dixeron que estábamos falando por falar, ¿no? A realidade é que desde hace hai 15 anos ou así, estes traballos xa son algún, incluso creo que dos 60 e algo, se empezou a ver que hai unha relación directa entre a contaminación por microbiolóxica e as plantas de fabricación de pasta de papel por o sistema Kraft. Porque os coliformes se chamou fecais, pero se debería ter chamados, como se chamaron sempre ou antes, coliformes termotolerantes, que quere dicir que aguantan a temperatura, non? A realidade é que os coliformes están en todo o ambiente, e están nas cortezas das árbores, están nas nosas mans. Calquer operario pode levar coliformes nas mans. Se caen polo azar, polo que sexa, porque veñan na madeira, caen no proceso productivo dunha fábrica de pasta de papel, aí danse as condicións idóneas para que proliferen. Unha enorme cantidade de materia orgánica e unha temperatura moi elevada. E, polo tanto, esa é a realidade. Se están producindo nas fábricas de pasta de papel moitos coliformes. E salen ao medio, claro. A Xunta de Galicia non fixou, por suposto, nin o Estado, ningún límite que teña que cumplir ENCE para o vertido en canto a contaminación microbiolóxica. Pero o curioso é que cando... Esa sí que sei que non se ve ben. Cando a Xunta fai inspeccións, entón, como os análisis os fan empresas que están acostumbradas a facer análisis de augas e por sistema, miden coliformes, non? Entón, aí hai un que... hai dous valores que os vou a poñer aquí. Eso que está escrito en negro, digo, coliformes totais maior de 1 millón de unidades formadoras de colonia por 100 mililitros. Escherichia coli, maior de 1 millón de unidades formadoras de colonia por 100 mililitros. Eso é unha inspección da Xunta, pero que en todas as inspeccións da Xunta, como miden coliformes, dan valores non tan altos como estes, pero moi altos, non? De 100.000, 200.000 unidades formadoras. O que a legislación é moi diversa, non? A legislación para coliformes, pero se collemos a legislación da Xunta para a calidade das augas da ría, fixa como valores máximos os valores de 100 para coliformes fecales, ou sea, é dicir, 100 unidades formadoras de colonia por 100 mililitros, no 90% das mostras,
100 para estreptococos fecales e 500 para coliformes totales. De 100 a máis de un millón, que cando se di máis de un millón é que a empresa non é capaz de medir máis, que a tecnoloxía que teñen é que non pode medir máis. Pode ser moito máis. Pero, bueno, se vemos a contaminación por microbiolóxica da depuradora, pois tamén vemos que andan por aí. Estos son datos do 2016, coliformes fecales maiores de un millón, coliformes totales maiores de un millón, Escherichia coli maiores de un millón, enterococcus intestinales maiores de 100.000. É unha barbaridade tamén que unha empresa que está para depurar as augas de vertido este vertendo isto, non? Repito os mesmos valores. E a contaminación por mercurio, pois o que podemos decir é que hubo un informe sobre a ecotoxicidade dos vertidos de Encelnosa, foi do Instituto Nacional de Toxicoloxía, do Ministerio de Justicia daquela, no 1997, e di, as aguas do complexo poden se considerar como tóxicas e poden afectar gravemente o medio ambiente da zona. Informe do Departamento de Contaminación Química da Consellería de Pesca, Marisqueira e Agricultura, do 97. En todos os casos, mesilóns, ameixas e berberechos teñen concentracións de mercurio por riba das 0,1 partes por millón recomendadas polo Instituto Español de Oceanografía. No caso das mostras recollidas no punto de vertido de Ence, daquela estaba vertendo directamente, e aos 500 metros das recollidas, os valores son maiores aí que as recollidas a 100 metros e a 1.800 metros. Había que saber tamén en que dirección colleron os 500 metros e en que dirección colleron os 100 metros, ¿no? Porque parece un pouco raro. Pero, en todo caso, é importante a contaminación. Unha tese de doutoramento de Juan Carlos Mariño, no 2004, sobre os efectos de inseticidas e metais pesados sobre as larvas de crustáceos mariños, di que o mercurio é o metal máis tóxico de todos os ensaiados, sendo as larvas de centolas e lubrigantes máis sensibles a esta contaminación. Os efectos dos vertidos na saúde, pois a materia orgánica, en principio, sobre as persoas non parece que deba ter grandes problemas. Sobre o medio, provoca a eutrofización por a desaparición do oxíxeno e, polo tanto, a perda de calidade de aguas de baño e de cultivos. E nos cultivos a perda do oxíxeno disolto e, polo tanto, a mortandade. As bacterias, na especie humana, provocan problemas gastrointestinales, no medio, aumento de toxicidade das aguas e nos cultivos, aumento de toxicidade. No mercurio, pois problemas neurolóxicos que xa vimos, no medio aumento de toxicidade das augas e mortandade das larvas e toxicidade dos adultos nos cultivos. E, bueno, xa para rematar, vou a ler outra frase porque deste mesmo señor, de Óscar Fernández, que xa postos, non? Me podo pasar medio minuto máis. Bueno, non me pase moito. Non. A veces, cuando hablan los ecologistas, parece que exageran, pero probablemente son los únicos que se están dando cuenta de lo que está ocurriendo. No digo porque sempre é agradable, ¿no?, escoitar que alguén que se dedica a medicina e temas de saúde diga que os ecologistas non somos eses tolos que falamos por falar da incidencia da contaminación na saúde, que haxa alguén que diga que sí que temos razón, ¿no? En todo caso, hasta aquí chegou a charla. Moitas gracias. E ora, abusando da boa volencia que decía un amigo meu de a organización, pois fago propaganda dun acto que vamos a ter o día 10 de maio, que estades todos e todas invitados, a presentación de un cortometraxe, bueno, non corto, xa é un pouco largo, non? Un documental sobre a historia de Lourizán antes da chegada de celulosas. Gracias.